la María Luisa Piñeiro Arcos, alcaldesa de Moraña, desde el año 2011. Pues hazme un balance de toda de toda tu gestión desde ese año. Pues qué bueno, qué sí. en Moraña desde que tú eres alcaldesa. Bueno, pues a verdade que fais a tempo desde o 2011 e a veces os primeiros proxectos xa hai complicado recordálos, pero sí que, bueno, desde o meu punto de vista e así tamén me fan chegar todos os os veciños do concello, que día a día falas con eles pois hubo ese cambio en Moraña, esa forma de, de traballar, esa preocupación por os veciños, por facer unha mellor calidade de, de, vida. Eh, traballamos pois, bueno, en, moitos, en moitos campos, no campo da cultura, no deporte, no, no emprego, eh, na, no medio ambiente, nos servicios sociais, a verdad, que con todo o equipo de traballo que teño detrás, pois pues si sí, se traballou en moitos en moitas cousas, non? Cambiaron, bueno, en temas de servizos sociales e que é un incremento máis grande que de presuposto que temos a día de hoxe desde o ano 2011 e atendendo pues bueno a todas as familias necesitadas, a todos os dependentes coa ayuda de colaboración. Ainda recentemente acabamos de ampliar tamén o que é o servicio de dependencia, que é un gran servizo que desde a Xunta de Galicia se está potenciando e se está incrementando ese número de dependentes atendidos e bueno, veis refleksado no no noso concello tamén. A nivel pois, pues, económico, creo que Moraña non se quedou atrás nese despliegue, eh, despegue económico que estamos sufrindo agora recientemente. Somos unha, un concello pois, pues, relativamente pequeno, estamos en torno aos 4.400 habitantes e podemos falar de que temos dous polígonos eh, completos a tope de, de empresas, con empresas pois, pues, eh, moi coñecidas dentro do seu mercado a nivel internacional e, e que teñen pois, pues, empleados, estamos falando de empleados de 200 e pico personas, 200, eh, 230, 240 personas, empresas moi potentes, que no seu momento foron un gran polo industrial, económico e de emprego para, para Moraña e siguen manténdose, siguen crecendo, ademais, nestes momentos. Acabamos de implantar unha nova empresa tamén de, de un sector tamén eh, que é moi coñecida no, no seu sector e cunha gran competitividade tamén a, nacional, a nivel nacional e internacional. E eu creo que, bueno, son datos moi importantes e, a veces, o dato que máis preocupa a sociedade, sobre todo, pois neste momento, que é o dato do, do emprego, non? Da, da industria, do emprego, da economía, do noso povo e un, un feito que está aí, que é realidade e hai uns datos, non? Hai uns datos que ainda fai pouco tempo que valorábamos como é esa caída do paro de en torno ao 40% ao longo desta, desta legislatura. Creo que son uns datos moi importantes para, para o noso Concello, datos que eu creo que nin en Galicia nin en España poden falar moitos concellos destes datos e polo cual me sinto moi orgullosa desde o traballo que se fai desde o concello e tamén o traballo que se fai desde as entidades empresariais que é importante porque a fin e a cabo son as empresas as que xeneran este, este tipo de, de emprego pero bueno, tamén hai que facilitalo desde o noso concello como é a través pues, bueno, de moitas medidas que se tomaron tamén en, aparte en colaboración coa xunta de, de Galicia como foron os concellos emprendedores, ¿no? que somos uns dos primeiros concellos en Galicia que firmamos eses acordos con eses, grandes con eses grandes descontos para as empresas para que se instalen nos nosos concellos e non se vayan a concellos limítrofes da, da comarca. ¿no? Pero supoño que aparte das facilidades económicas digamos que lle dá o, o concello a estas empresas, Moraña tamén era outros alicientes para que se instalen ali. Pode ser, pode ser, claro, o sea, Moraña é un concello eh, ubicado eh, xeográficamente dunha maneira moi estratégica, non? Date conta que estamos pois ao lado de Pontevedra, conexión kp 9 ao lado de Santiago e e ao lado pois bueno, de Vigo, Vila García, como son portos tamén moi importantes e, e Marín, non? Entonces Moraña ten unha, unha ubicación estratégica dentro da provincia de Pontevedra. Despois Moraña é un concello con un plan xeral con unha ordenación do territorio moi importante tamén nos en día para os concellos. Que debe ser dos poucos, dos poucos concellos que, que teñen. Pois pues sí, a verdade é que... E non foi difícil facelo, porque o plan de urbanismo é un plan, e o plan de estratégico de, de urbanismo soen, soen ser un problema nos, nos concellos. A verdade é que, bueno, non me colleu na miña legislatura, eh, dunha legislatura anterior, do anterior, anterior alcalde, eu creo que foi o maior acerto que tuveron tamén aí nesa Nese, nese, plan xeral porque dou a oportunidade tamén de ter un polígono industrial legalizado que ningún dos concellos eh, limítrofes seguro que con maior poboación e con maior tecido empresarial pues teñen ese, ese polígono industrial legalizado que a unha empresa a hora de instalarse pois pues, é moi importante tamén por esa seguridade técnica, jurídica que lle, que lle dá. Non? E despois é un pobo, pois pues, bueno, que vou a decir, moi agradable para vivir e que ten moitos servicios. Non? A día de hoxe Moraña pois pues, ten um, servicios no, no noso pobo que fai que a xente non teña que irse a unha grande cidade pois pues, en temas de conciliación familiar, en temas de ocio, tempo libre, eh, Espacios naturales y bueno, que ofrece puesto todo ese tipo de características a una familia para poder vivir de una manera agradable en nuestro concelho. O que dice o que dice al principio que los servicios sociales funcionaban perfectamente, en el Consejo, no, concelho, no, sí. no sólo os necesitados, sino también para conciliar para conciliar con las familias para las personas mayores. Eu creo que, bueno, eh sempre se pode mellorar, nunca estás na perfección, no 100%, pero que imos novo camiño e que, bueno, se fixo un programa eh onde precisamente estaba reunida coa Servizos Sociais, me din que estamos falando de un número de atención a dependentes que nunca se acorda no noso Concello, máis de 40 personas, que, sí. pues, pois, bueno, eh, para un Concello tan pequeno é moi importante esa colaboración que tuvemos da Xunta Galicia tamén. Logo temos as familias, pois, bueno, que ainda hai familias que o están pasando mal e que están sendo atendidas nas súas primeiras necesidades, como como un concello ten que que enfrentarse sempre a ese a esa axuda e a esa colaboración e sempre lle recalco que calquer cousa que xa hai que detecten pois que que non lo fagan saber porque sempre se lle pode buscar unha unha solución. E logo en temas de conciliación familiar, desde o ano 2011 que cheguei o goberno, pois se puxeron unha serie de medidas, temos unha unha escola infantil Galiña, da Galiña da Galiña Azul. Temos se implantou tamén o Plan Madruga para esa conciliación, sobre todo de pais traballadores a primeira hora da mañán que todavía non tiñamos horario lectivo do, do colexo, pois previo a esa, a esa entrada do colexo teñen un Plan Madruga, teñen unha ludoteca de verán tamén para a conciliación, teñen actividades tamén nos períodos vacacionais para que esa conciliación pois, esa moito máis fácil tamén para, para as familias. Bueno, outra riqueza dos concellos en Galicia é o turismo. Supoño que Moraña tamén terá un plan para para o turismo e a gastronomía. Que me pode destacar neste neste sentido? Pois eu creo que como turismo gastronómico, que é o principal do noso do noso concello e que temos unha festa de interés turístico de Galicia, que estamos traballando no interés turístico nacional, Pues ya nos ha festado carne y peto. Creo que una fiesta conocida, sea no solo en Galicia, en de, España, de, de longe, y que siente que viene de, de otros países también, ¿no? Aprovechando ese turismo que atrae siempre Galicia y que está, pues bueno, en estos últimos años despuntando, pues me tenía topado consciente, pues incluso de China, de Alemania, de Francia, pues que ese fin de semana pues visita también nuestro concello por ese gran atractivo turístico gastronómico, ¿no? Entón, pues, bueno, eu creo que ese é o gran atractivo gastronómico que tengo o concello, aparte pues, bueno, de outras festas gastronómicas tamén, como é o do Porquiña Brasa que temos tamén no mes de, no mes de agosto, e logo turismo de natureza. Eu destacaría ese turismo, ese turismo rural tamén, polos nosos pazos que temos, pola nosa natureza, polas nosas carballeiras, polas nosa tamén ese turismo arqueolóxico dos nosos petroglifos, do noso menir único tamén en, en Galicia, e bueno, y que nos facilita esa conexión, ca Rías Baixas ca coscafanado dos Salnés e toda esa parte que ten un gran turismo, que atrae ese turismo do do interior e que tamén nos podemos potenciar e demostrálo non? Bueno, sí. creo que xa eh, iba preguntar que me enumerara as bondades do seu concello, creo que xa fomos pasando por elas, non? Unha bo, eh una boa situación, unha boa economía, eh asuntos sociais, turismo, e convénzame para, para que eu poda vivir en Moraña. Pois moera, Moraña é un pobo eh, moi tranquilo, a súa xente moi acolledora. E, e, como decía, sendo pois, unha familia ou unha persona traballadora, pues tes ese servicios de conciliación familiar para hora de ter unha familia que tú te podes adaptar o teu traballo a túa vida familiar tamén, non? Ten esa atractivo e esa proximidade que temos ás grandes cidades e ao mesmo tempo un concello do rural, un concello onde podes disfrutar da tua, da súa natureza coas súas sendas e rutas que levamos a cabo xa este ano pasado, coñecendo esa moraña do interior, esa moraña cultural, esa moraña arqueolóxica, turística e, e de natureza, non? Entonces ten un encanto coas súas casas eh, moi, moi antiguas que teñen a súa historia, su, os seus escudos, as súas historias eh, que, se, que, que se viviron pois fai moitísimos, moitísimos anos en cada unha delas, que nas vou a contar porque hai que vir a Moraña para coñecelas, e os seus pazos, non? A, súa, a súa riqueza, a súa festa tamén ancestral como é a Rapa das Vestas, que asiste tamén moitísima, moitísima xente, todas as romerías que temos ao longo do Brán, e ao longo do inverno que comemos que se come moi ben tamén e que se, que se pode estar ao carón dunha lareira eh, quentiño e se comen dos produtos de Moraña que son tamén moi exquisitos. eh, hacia onde vai entón Moraña no futuro? Pois Moraña ten que ser un concello que vai a destacar, de feito o está destacando xa na súa, na súa comarca, eh, non é porque o diga eu, así o din os veciños, e non só os veciños de Moraña, de Cuntis, de Caldas, que son concellos, poño exemplo de Cuntis e Caldas, porque son concellos superiores en número de habitantes a Moraña. Non? e vemos o estancamento que tuveron eses concellos, vemos o progreso que tuvo Moraña, a súa modernización do casco urbano, a súa modernización do rural tamén a vez, a súa tamén aproveitamento dese, dese rural que estaba tamén un pouco esquecido, esa, genera, esa xeración de empresas tamén relacionada co mundo do, do rural que se levou a cabo tamén no noso concello. Ese potencial industrial que está creciendo y ese camino que tiene que llevar Moraña, unha, un pueblo donde sea agradable a su a estancia, a su convivencia, pero que al mismo tiempo Moraña pueda ser autosuficiente para toda gente que vive en Moraña y que tengamos todo en no un solo sin tener que ir a concellos limítrofes. Recientemente, o Concello de Caldas, xente do Concello de Caldas, xente do Concello de Cuntis, eh, é un dato significativo, sobre todo nenos, están participando nas actividades do, do Concello de Moraña. Xente destes concellos limítrofes están traballando no Concello de Moraña, porque nos seus concellos non teñen empresas, non teñen xeración de emprego e non teñen os polígonos industriales. Este é un exemplo que, bueno, nos centramos máis que nada pois, na actividade dos nenos e no emprego, non? pero podía falar pois da natureza de Moraña, xente que ven a camiñar e a pasear por Moraña e non pode camiñar e pasear por concellos limítrofes. Eu creo que Moraña está, eh, despegou xa, estamos eh, no camiño de ser máis e millores e por esa línea queremos seguir traballando. Eh, seguirá vostede no futuro sendo alcaldesa de Moraña? Eu quero seguir. <risos> <risos> Oito anos, ás veces, parece moito tempo, pero cando queres plantexar un proxecto de povo, e un proxecto de concello pois, pues, é eh, complicado nestes oito anos. Me queda moito que facer, me gustaría facelo encabezando eu ese, ese goberno e eu espero que, bueno, que os meus veciños me sigan dando esa confianza e ese apoio que sempre recibín ao longo destes oito anos. Entón, parece que as perspectivas para as novas para as eleccións municipais de maio que, que son boas. A lista xa está feita, eh, eh a, a súa candidatura, como, como, como están traballando? Pois pues bueno, estamos traballando, xa o sea, levamos uns meses traballando na candidatura, eh, prácticamente está rematada, o sea é un traballo que non só é deste, destes últimos meses, sino un traballo continuo destes 4 anos. Eh, a xente que me acompañou, pois é unha xente na que teño plena confianza durante estes oito anos, Hai novas incorporacións, como hai sempre en todas as legislaturas. Eh, me sorprende moito que moita xente, pois, pues, recentemente, en varios actos que tuvemos, xente que se está incorpora incorporando voluntariamente a este, a este proxecto e xente que me ven a pedir que quere formar parte deste de proxecto. Para min, eso, pois, pues, é unha... Eh, me sinto moi orgullosa de eso, de ese traballo que levamos feito durante estes oito anos, eso quere dicir que, bueno, que algo vos se fixo por ser humilde neste momento tamén, E, bueno, candidatura rematada, eh, na liña de salida para estas eleccións. Antes vamos ter unhas selección xerais, pero, bueno, estamos a traballando e, como te decía, o equipo está formado, o equipo xa está traballando e, e esperemos pois, pues, ter eses bons resultados. Tamén. Entón non van a ganar, senón que van por a maioría absoluta. Claro, por suposto, porque, bueno, por desgracia, o noso partido ten que ir sempre a esa maioría absoluta, non? Que non é xusto moitas veces, pero bueno, eu espero que, que a conservemos, non? Que, as, que a incrementemos e por eso estamos traballando. Pois, alcaldesa, moitas grazas e moita sorte. Moitísimas gracias a vos por darme esta oportunidade tamén.